Benvidos e benvidas a este especial informativo Mar de Mares da Biblioteca Municipal Sagrada Familia. Malia a distancia que separa esta biblioteca dos mares do Orzán, non somos alleas a este importante acontecemento que se desenvolve nestes días na nosa cidade. Tomamos a pulso deste evento e recollemos as primeiras recomendacións bibliográficas que a nosa compañeira Merce nos envía dende a praia do Orzán. Contanos, compañeira. Bo día, María! Que mellor escenario que esta soleada praia do Orzán neste día preoutonal para presentar estes tres libriños que vos traio. Presento-vos este libro de editorial Seix Barral, Agua Salada, primeira novela de Jessica Andrews, escritora británica afincada en Barcelona. Os seus capítulos cortos, e tan cortos que son menos dunha páxina, constituen as olas que traen á beira a festa e a calma. A protagonista, Lucy, descóbrese nun ambiente que incluye un brutal pai alcohólico, as dificultades da clase traballadora, un título universitario, os excesos da noite londinense e a calma dunha aldea nas costas irlandesas. Desde as costas irlandesas pasamos ao norte de Galicia, onde transcorre a seguinte novela de Xiño Puentes, Winnipeg, publicado por Xerais, e que relata a historia dos galegos que salvou o poeta chileno Pablo Neruda, o barco que el fretou para os exiliados españoles. Nese barco van tres irmáns que deixan na vila de Caniño a súa familia masacrada pola represión. O mundo da pesca no Ortegal, as sucesivas fugas polo mar, a guerra civil, os campos de concentración franceses e o medo, que están moi ben perfilados na man áxil e experta do escritor Ixiño Puentes. E dende Ortegal pasamos á ría de Vigo, onde recomendamos O último barco, de Domingo Villar, dedicado por Galaxia, a terceira entrega da serie do inspector Leo Caldas, despois do éxito de Ollos de Agua e a Praia dos Afogados. Leo Caldas terá que investigar a desaparición da filla do doutor Andrade, Mónica, e axiña comprobará que na vida, como no mar, a máis apacible das superficies por agochar un fondo escuro de correntes devastadoras. E aí tedes as miñas recomendacións. Bo día, María! Obrigadas, Merce. Pero ben sabemos que o mar ás veces non é protagonista en positivo. Isto fálanos Carola dende a Ría do Burgo. Sí, María, estamos na Ría do Burgo, tan maltratada pola contaminación e pola indiferenza das administracións públicas. Desde este escenario queremos dar a coñecer ás nosas espectadoras unha serie de libros que abordan este tema. Trátase, por exemplo, del Planeta Azul, de Sergio Rossi, no que o autor nos presenta o concepto da contaminación dos nosos océanos, un ben tan importante no noso planeta. Y vimos cambiar las estaciones. É unha presentación de dous científicos que se poñen na pel dos escritores e nos presentan os efectos das nosas actuacións sobre o cambio climático a través de 6 escenas. E para rematar, unha novela de intriga que nos transporta entre 2017 e 2041 e nos presenta os posibles efectos que nos vamos a topar no noso planeta para entón. Todos eles pertencen á colección de Biblioteca Verde das Bibliotecas da Coruña. E ata aquí, ata a próxima. Obrigadas, Carola. E aínda nos queda unha conexión, esta vez dende a Dársena da Mariña da Coruña. Ali está Emma, a nosa xornalista especializada en literatura infantil. Bo día, Emma! Moi bo día, María. Sí, aquí estamos, diante da Dársena da Mariña coruñesa, un lugar onde a cidade e o mar se dan a man. Un escenario onde, dende sempre, as nenas e nenos coruñeses veñen para pasear cos seus pais e as nais, para xogar e tamén para ver de cerca as embarcacións que entran e saen do Porto Coruñés. En definitiva, un sitio privilexiado
para facer as nosas recomendacións de lectura para a cativada. O primeiro libro que traemos hoxe é La ballena azul, editado por Cóquinos. O seu protagonista namorarase dos cetáceos mariños que invaden os nosos océanos. Traemos tamén Un día no mar, un libro da Fragatina onde van a aparecer moitas mensaxes en botellas e que de seguro nos terán entretidos un rato para chegar ao seu final. E, por último, un cómic para os máis maiores, que nos van a falar de naufraxios, de grandes naufraxios. E ata aquí, deixámolo por o de hoxe. Despídome. Ata logo, María. E con esta conexión despedimos xa o noso informativo especial Mar de Mares. Teñan vostedes un bo día.